Circunstancias que non deixan de ser as eleccións xerais anticipadas para o 20 de novembro. Bueno, en función desta circunstancia, a executiva do Bloque Nacionalista Galego pois reuniuse precisamente para comezar a tomar decisións en función da mesma, non? Nos, dende logo, creemos que estas eleccións xerais están ou se van a desenvolver, non? Nun contexto económico moi difícil, nunha situación tamén especial para o noso país, e cos grupos políticos de ámbito estatal, cos partidos estatais, sostendo basicamente as mesmas políticas para a saída da crise, non? A solución aos problemas non virá da aposta por máis do mesmo. Nós, de logo, estamos convencidos que a solución á política de dereita como a que practicou o goberno socialista en estes últimos anos non se vai a resolver apostando por máis dereita, apostando pola dereita do Partido Popular, que por moito que se volva a disfrazar, en este caso, según palabras do propio señor Rajoy, de centro dialogante, pois non deixa de ser a dereita pura e dura, con recetas, dende logo, para a saída da crise, que non van a variar a respecto das plantexadas polo actual goberno, sino que, ademais, eu creo que as circunstancias, porque les aceptan que sea así, as directrices que se están marcando dende eso que se dan chamar os mercados, pois fará que se siga pola vía de aprofundizar nos recortes, nos dereitos laborais e sociais, non? É verdade que hai quen dixo nos últimos tempos que unhas eleccións xerais non ían resolver nada e poñían de exemplo a Portugal. Efectivamente, nada resolverán si se sigue optando, como decía, hai un momento, polas mesmas políticas, polo Partido Popular ou polo Partido Socialista. A solución dos problemas terá que vir da aposta por forzas políticas alternativas, no caso de Galiza, da aposta polo Bloque Nacionalista Galego, que, dende logo, iremos ao Congreso, ao Senado, ás Cortes Xerais, a seguir facendo unha política, dende logo, de defensa dos intereses xerais do noso país. De maneira que, ademais, teño que volver a decir, somente o Bloque Nacionalista Galego, coa presencia no Congreso, garante que os debates ao redor dos problemas galegos se den, e aos feitos me remito, e, en segundo lugar, a defender naturalmente un cambio da actual política económica, non? Unha política económica que, volvo a decir, non se vai a solucionar, ou unha crise económica, mellor dito, que non se vai a solucionar con estas políticas. O paro aumenta, dende logo no noso país a emigración e o despoboamento son unha constatación, a débeda pública sigue en máximos históricos e por esta vía é evidente que non podemos seguir. Dito isto, dende logo, pois nós teremos que adoptar decisións nos vindeiros tempos. Naturalmente, no seu momento, o Consello Nacional, que a quen lle corresponde, tomará a decisión que crea oportuna a respecto de adiar, e isto é público, ¿no?, a celebración da nosa Asamblea Nacional prevista para o 22 e 23 de outubro, de adiar ou non. Dende logo, é unha decisión que lle compete, e dito eso, pois, nos, dende logo, dende este mesmo momento, como é obvio, como é natural, como é normal, poñeremos, dende logo, pois todo o que poidamos poñer desde o punto de vista de dedicar esforzos á celebración ou destas eleccións xerais, a que o Bloque Nacionalista Galego pois consiga a representación que debe de conseguir, xa digo, para que Galiza siga estando no debate e para impulsar logo un cambio de políticas económicas que son absolutamente desastrosas para o noso país e desastrosas para a maioría social.